Bueno, do currículum de Xesús, que vou dicir? Tamén, únicamente citar o último galardón, creo que foi o último galardón, Sí. que é No, espera, fillo predilecto de Lugo. Fillo adoptivo, máis ben. Fillo adoptivo, A ver. fillo adoptivo. A partir de aí, bueno, pues o seu currículum, tanto cidadá como intelectual, como literario, é inmenso. É inmenso, de todo o mundo coñecido. Bueno, eu quería destacar dúas cuestións, dúas características. Supoño que o presentado estará de acordo, e se non o está, pois mala sorte. E é que é unha persoa incansable e unha persoa xenerosa. Vou decir isto de incansable e xeneroso, sobre todo xeneroso desde tres puntos de vista. En primeiro lugar, desde un punto de vista persoal. Teño a sorte de coñecer ao profesor Xesús Alonso Montero desde hai uns anos, e comigo sempre foi unha persoa moi xenerosa desde o punto de vista das achegas intelectuais, da súa sabiduría que puxo sempre o meu servizo, non? E despois sempre tivo a ben colaborar nas cousas que eu lle pedín a título persoal, non? Pero como non estamos aquí para falar de min, sino que para falar de él, tamén podo decir que esa xenerosidade se estendeu, por exemplo, á Fundación de Marzo, coa que colaborou e colabora Reo, e a Fundación de Marzo, xa vou enlazando un pouco co tema de hoxe, a Fundación de Marzo tivo tamén a sorte de facer coa Asociación de Recuperación da Memoria Histórica de Campos Sancos, hai uns anos, un libro sobre o campo de concentración de Campos Sancos, e o profesor Xesús Alonso Montero ven colaborando coa Asociación da Memoria Histórica de Campos Sancos desde hai moitos anos. Unha asociación, por certo, que desde o meu punto de vista é moi destacable, perdura e pervive desde hai moitos anos, é un acto de militancia enorme, e desde hai moitos anos veñen facendo, en colaboración con Comisións Obreiras de Vigo, un acto de homenaxe ao redor da fosa de Sestás. O profesor Alonso Montero colaborou nos últimos anos coa Asociación da Memoria Histórica de Campos Sancos, facendo 4 conferencias, no ano 2022, se non me equivoco, 4 conferencias que son as que se recollen, ou unha proposta na que se recollen neste libro que teñen aí ao seu dispor. Bueno, é un libro que se chama Escrito sobre a represión franquista do 36, e hoxe, que é 20N máis un, pois é un día moi apropiado para presentar, tendo en conta que conmemoramos, ou celebramos, non sei, un 50 aniversario en situacións realmente complicadas ou difíciles, non? Extrañas, desde logo vivimos tempos extraños. Bueno, pois este libro que presenta 4 conferencias sobre a represión franquista, a verdade que é un libro cheo de poesía, o cal pode resultar chocante, posto que estamos falando de represión e de franquismo. Pois é un libro cheo de poesía e de sabiduría por parte do profesor Alonso Montero, e é un libro cheo de poesía porque se subtitula Os que escribiron os presos do franquismo e as voces que se solidarizaron con eles. Bueno, son 4 conferencias. A primeira, poemas sobre a represión, estrictamente. A segunda, cartas de presos. A terceiro, 2 poetas galegos, que non vou decir quen son. E o cuarto, ao redor da illa de San Simón. Bueno, pois eu non teño nada máis que decir. É un placer que estar aquí e moitas gracias, Xesús. Gracias a ti. Boas tardes. Óyese ben, non? Sí, ben. Bueno, en primeiro lugar, é a primeira vez que estou aquí. Estou encantado con este local. En primeiro lugar, agradecer á Fundación 10 de Marzo que unha vez máis teñan en conta o meu casi centenario nome
para colaborar nalgunha das súas actividades e como acaba de manifestar Vítor Santidrián, pois desde hai moito tempo veño colaborando coa Fundación desde marzo, con el moi concretamente en algunha outra cousa, incluso nun libro que está a punto de ser finalizado, un libro, unha biografía de Enrique Lister, de vez en cando teño algunha noticia ou atopo por aí algunha leitura que pode interesarlle, pois fagolla chegar. Moi agradecido ás palabras excesivas que acaba de pronunciar, pero, bueno, os amigos sempre proferimos palabras excesivas. Como do que se trata é de decir unhas palabras sobre o libro que hoxe presentamos, inda que algunhas xa indicou Vítor Santidrián, eu vou entrar en materia. O título do libro, tal como acaba de manifestar Vítor Santidrián, é O que escribiron os presos do franquismo e as voces que se solidarizaron. E logo, entre paréntesis, figura 4 conferencias 2022-2025. En efecto, como dixo Vítor, estas conferencias naceron como consecuencia da colaboración que se solicitou de min para ter unha participación casi sempre no mes de setembro na Guarda e máis concretamente en Camposancos, onde estivo aquel campo de concentración onde foron represaliados varias decenas fusilados, moitos republicanos na súa inmensa maioría asturianos. Todos vós sabedes, ou senón casi todos vós, que en setembro de cada ano chega un autobús procedente de Asturias con 54 ou 55 persoas, algunhas delas parentes en maior ou en menor grau dos fusilados naquelas datas tráxicas do 36, 37, 38 e 39. Que fago eu ali, aparte de asistir ao acto, aparte de aplaudir as cancións que interpretan o coro dos xubilados de Comisións Obreiras, pois eu pronuncio cada ano, desde hai 4, unha conferencia que ten que ver directamente ou, no peor dos casos, moi pouco indirectamente co tema que ali nos convoca, que é o tema da represión franquista, o tema da tortura dos presos, da morte dos presos, dos fusilados, etc., etc., etc. Como todo o mundo sabe, eu fui profesor de literatura, primeiro catedrático de literatura española na Escola de Magisterio e en varios institutos de España, porque tamén estuve en Palencia, e logo fui catedrático de literatura galega nos anos finais da miña vida, aquí na Universidade de Santiago, onde me xubilei no ano 99. Por lo tanto, a colaboración que se me pide a min por parte de Comisións Obreiras, aquí está a secretaria da Unión Comarcal da zona de Vigo, Monse, o que me piden tanto a Unión Comarcal de Comisións Obreiras de Vigo como a Asociación da Memoria Histórica da Guarda, é algo que ten que ver moi concretamente coa miña condición de profesor de literatura. Polo tanto, neste libro non hai unha lección ou 4 leccións de historia, non, hai fundamentalmente textos e maioritariamente, como dicía ou anticipaba Vítor, hai poemas, hai poesía. Resulta que os presos que pasaron fame, os presos que tiveron piollos, os presos que antes ou tamén no momento da prisión foron torturados, os presos que viviron, aqueles que non foron fusilados ata cegos tremendos na súa vida na prisión, eses presos, non todos, pero un número significativo deles, algúns cualitativamente moi importantes, escribiron.
Escribiron sobre a situación persoal, escribiron sobre as condicións da prisión, escribiron sobre os problemas políticos polos que eles estaban nesa situación, etc. Escribiron poemas, escribiron cartas, escribiron memorias